O Tribunal Constitucional ten nas súas mans suspender ou non a reforma express dese organismo que promove o goberno a través de emendas aprobadas no Congreso. Se atende o recurso de amparo do Partido Popular, paralizaría unha norma en tramitación, a reforma do Código Penal. Sería a primeira vez na historia. Boas tardes. A norma que estuda dende as 10 desta mañá afecta, como dicimos, o propio Constitucional, porque rebaixa as maiorías para que o Consello Xeral do Poder Xudicial designe dous magistrados deste tribunal. Pola contra, se os magistrados non suspenden a reforma, a renovación do tribunal quedará definitivamente aprobada este xoves no Senado. Malía que vive e que sufre nuestra democracia es que sufrimos a una derecha que se torna en antisistema cuando ella no gobierna. Defenderé los pilares de la democracia en el Tribunal Constitucional. Volveremos a denunciar lo que está pasando en Europa y llegaremos hasta donde haga falta para cumplir nuestro deber de cumplir y hacer cumplir la Constitución en España. O Ministerio de Traballo propón subir o salario mínimo 2.000 euros actuais ata un máximo de 1.082 euros en 14 pagas. O incremento aínda ten que negociarse con sindicatos e empresarios. O principal problema é que a patronal levantouse da mesa de diálogo despois de que Traballo pactara con Bildu novas condicións pro xerte. En Bruxelas, os 27 apuran as negociacións para poñerlle un tope ao prezo de gas. Levan días con tirapuxas entre os países. España defende un límite semellante á excepción ibérica para rebaixar a factura e Alemanha cree que ese tope pon en risco a subministración de enerxía. Agárdase que hoxe cheguen a un acordo. Alexandre. Sí, pois Marta, o acordo está moi preto, pode anunciarse xa a primeira hora da tarde, iso é o que nos chega dende dentro do Consello Europeo. Ese tope aos prezos do gas quedaría nos 180 euros o megavato hora. É case a mesma cifra que adiantábamos a mañá no Bos Días desta canle. 180 euros para limitar os prezos do gas, é dicir, 100 euros menos que o proposto pola Comisión Europea hai dúas semanas. Galicia, Asturias e Castela e León consensuaron hoxe enviarlle ao goberno un plan para darlle impulso ao corredor do Atlántico. Creen que esta infraestructura ferroviaria é clave para as tres comunidades porque lles vai permitir triplicar o transporte de mercadorías. Noelia. Sí, os responsables dos departamentos de infraestructura das tres comunidades reuníronse hoxe en Marta para ultimar os flocos dunha proposta formal que os tres presidentes autonómicos presentarán ao Goberno Central a comezos de ano. Dende as tres comunidades piden ao Goberno que imprima velocidade a este corredor do Atlántico e que adiante a posta en marcha prevista para o ano 2031. Defenden que as empresas de Galicia, Asturias e Castela e León non poden perder a oportunidade de aforrar custos e incrementar o movemento de mercadorías. E para os que viaxan en autobús, xa está a pleno rendemento a nova estación de Vigo. Hoxe, no primeiro día laborable en funcionamento, pasaron pola nova terminal de Urzaiz case o dobre de vehículos e de pasaxeiros que na fin de semana. Salvo confusións de última hora, a maioría dos usuarios destacan a comodidade da estación a carón da de ferrocarril. Estamos perdidas e o bus que salía a las 8:15 horas sale a las 8:30. Primeira vez e me parece que é bastante cómodo. Mucha más facilidad para el usuario y más cómodo e incluso más tranquilo, está más despejado, está más al aire libre. E unha viaxe de avión a Hawái converteuse nun auténtico pesadelo. O voo vise afectado por unhas turbulencias tan extremas que os pasaxeiros saían despedidos dos seus asentos. Estas imaxes grabáronse xusto despois de que pararan as turbulencias. Hai 36 feridos, dos que 11 están en estado grave. Aquí a chuvia e o vento marcan o inicio da semana de Nadal en Galicia. Temos case toda a costa en aviso laranxa e en terra e avisos amarelos en case todo o territorio por chuvia e por vento. Na Mariña xa houbo refachos de máis de 130 km por hora e onde máis chove nas provincias de Pontevedra e Ourense. Pola tarde, as chuvias serán especialmente intensas no interior da Coruña e na madrugada na provincia de Pontevedra. Iso sí, frío non vai. As temperaturas soben. Luns 19 de decembro. Comezamos.